A axudar os concellos que conseguiron financiamento de fondos europeos a asumir a achega que lles correspondería e o obxectivo do novo Plan Extraordinario de Investimentos posto en marcha pola Deputación de Pontevedra. Nos últimos meses, alcaldes, alcaldesas de vilas e de concellos me trasladades ou nos facíades chegar da importancia de que a Diputación participara nos vosos proxectos con fondos provinciais. Para que? Moi sinxelo. Para diminuir a aportación de cada concello que tiña que facer na parte de cofinanciación a estes fondos europeos en un momento que podemos chamar como crítico nos concellos en canto se refire a cuestións de financiamento municipal. Chámase Plan Espazo Depo e está dotado cun orzamento de 20 millóns de euros. Beneficiará a 18 concellos da provincia, entre eles Vilagarcía Marín e a Unión de Vilanova, Valga, Pontecesures e Catoira. Aquí vanse beneficiar concellos de todas as cores políticas. E no caso de todos eles, onde antes tiñan que aportar o 40% do orzamento do proxecto, agora van a ter que aportar o 20%, grazas a esta nova axuda extraordinaria da Diputación. Os concellos recibirán contías que oscilan entre os 1,3 millóns de euros e os 2,2 millóns. No pleno da vindeira semana, a Deputación aprobará unha modificación de crédito de 6,5 millóns para financiar a achega dos recursos da primeira anualidade. A colaboración estenderase ao longo dos vindeiros 4 anos. Estamos a falar dunha mobilización histórica de 100 millóns de euros, que implica a execución dos proxectos destes 18 concellos. Uns 100 millóns onde o cadro de financiación vai quedar repartido do seguinte xeito. 60 millóns son de fondos europeos, 20 millóns dos concellos e 20 millóns da Diputación de Pontevedra a través do espazo Depo. Con estes recursos levaránse a cabo iniciativas relacionadas coa rehabilitación urbana, a mobilidade sustentable, a eficiencia enerxética, a xestión da auga e dos residuos ou solucións tecnolóxicas para os concellos.